Aí, bueno, polo tanto, antes de levantar o pleno e sin que sirva de nada, simplemente comunicar que ao longo da celebración deste pleno reuneuse unha comisión da Comisión Europea donde se baremaban as propostas para o primeiro premio de seguridade vial da Unión Europea, a que se presentaron 26 cidades da Unión Europea, dentro delas eu creo que 10 foron do Estado español, e se valoraba as actuacións feitas polas cidades, o sea, estamos a falar de seguridade vial urbana, porque hasta agora non existía ese premio, porque hai unha preocupación a nivel mundial e a nivel tamén da Unión Europea de que non están baixando digamos que a violencia viaria nos espazos urbanos e está baixando nos vías interurbanas e, polo tanto, crearon este primeiro premio da Comisión Europea de Seguridade Vial. Nós estamos preseleccionados xunto con outras dúas cidades e, ao final, confirman o premio á cidade de Pontevedra, o primeiro premio de seguridade vial da Unión Europea concedido pola Comisión Europea. Bueno, en todo caso, para min como alcalde é un orgullo ser unha referencia, tamén en seguridade vial. No seu momento fúmolo en reducción da contaminación e por eso Pontevedra asisteu ao COP25 invitado por dous ministerios para falar da contaminación urbana e da saúde que ten que ver coa contaminación urbana, e tamén fúmolo, que non parece que o entendeu ben o señor Domínguez, en recuperación dos espacios públicos para os cidadáns. Cuestión que está moi de moda neste momento, porque moitas cidades están facendo a correr ou a preso ou a matacabalo, como lle chamemos, tomando decisións de peonalización para poder permitir que a xente poida cumplir eso de cruzarse a 2 metros, que non é moi posible facelo cando as aceras son de metro e medio. E iso levou facendo Pontevedra 20 anos. E por esa razón